dar a coñecer o que é o final dun esforzo e o principio tamén dun camiño na implantación complexa sempre das novas tecnoloxías de Administración de Justicia que é posta en marcha xa a vixencia da sede judicial electrónica. Somos a primeira comunidade autónoma con competencias en materia de Administración de Justicia que a pon en marcha, que a pon en funcionamento. Xa digo, é o final dun longo proceso de traballo, tamén o principio dun camiño moi prometedor.